Así daban comezo as festas da peregrina deste 2017. Na mañá do sábado, a empresaria Conchi Pereiro saí aos balcóns do Pazo de Mugartegui para dar o pistoletazo de saída a esta Semana Grande. No seu discurso, a pregoeira lembrou que non é pontevedresa de nacemento, pero sí de corazón, unha cidade onde formou a súa familia. Todos debemos de participar na vida da nosa cidade, non lle demos as costas. Fagamos cidade apoiando a nosa cultura, as nosas tradicións, porque forman parte de nós e debemos de mantelas e defendelas. Tamén contou este discurso co seu momento reivindicativo, onde a educación, a sanidade e o dereito a unha vivenda digna estiveron moi presentes e, como non, tamén o papel da muller na sociedade actual. Falou Conchi Pereiro do modelo de cidade de Pontevedra, un modelo que defende e do que se sinte orgullosa. As súas prazas, as súas rúas, os seus comercios, a súa gastronomía e os seus arredores. É unha cidade ideal para visitar e gozar unha ampla oferta, tanto cultural como de ocio. E como non, para rematar, convidou a toda a cidadanía a desfrutar das festas da peregrina, que están repletas de actividades. Gozade dos concertos, teatro, animación, deporte e un montón de actividades máis que ides ter nas nosas festas da peregrina, nesta cidade con sona de ser centro da cultura. Pontevedreses, pontevedresas, a toda a xente que nos visita hoxe en Pontevedra, felices festas, pasadeo ben e gracias por estar aquí hoxe. Xa o saben, ata o 21 de agosto teñen moitas actividades e eventos dos que desfrutar nesta boa vila.